Fálase, do que se fala en praza.gal. En abril de 2021, en plena pandemia, chegou ás salas de cinema Cuñados. A película, dirixida daquela por Toño López e con guión de Araceli Gonda, estaba protagonizada por algúns dos rostros máis populares do noso audiovisual. Federico Pérez, María Vázquez, Xosé Antonio Touriñán, Yolanda Muiños, Miguel de Lira ou Eva Fernández presentábannos unha comedia que chegaba coa intención de facernos rir, ni máis ni menos. E o certo é que o conseguiu con amplitude, ademais. Levou milleiros de persoas a unhas salas de cinema que, lembremos, daquela só podían ofrecer o 30% as súas localidades polas restriccións da COVID, que agora xa nos quedan un pouco lonxe, pero daquela marcaban sen dúbida a nosa vida tamén para ir ao cine. Aquela historia, un enredo familiar en Ourense, con puntos tamén en Lugo, co viño do Ribeiro polo medio, e uns aspirantes a autores de plans, digamos, malvados que non deixaban de ser, pois, un poquinho trapalleiros, está de volta neste 2024. Eu son David Lombao. En este novo episodio do Fálase, o podcast informativo de praza.gal, aproveitamos que o 19 de abril chega Máis Cuñados aos cinemas para saber un pouco máis da película e conversar con dous dos seus protagonistas, Federico Pérez e Yolanda Muiños. Do que se fala en praza.gal. 1.220 euros. Abrir a semana da Antroido da Choro, pero compensa. Choio dá, claro que dá. Para min. És o advogado do Grupo Zamora. Devem-nos 1 milhão de euros. Pero que diz, señora? Quero os cartos que Viriato perdeu na operación do polvo. Non foi 1 millón. Foron 640.000. Non podemos chamar a policía, chavales, non podemos. Que facemos? Ai, mamá. Levanten máis as patas que vayan estrando cu. Por min como se lle quedan carne viva. Xa vos avanzaramos que nesta nova temporada do Fálase queríamos ir cun pouco máis de vagar, con un pouco máis de calma, explorar tamén outros vieiros temáticos, termos unha ollada pois máis ampla, se queremos dicilo así, cara ao país, e algo diso tamén hai nesta película, en Máis Cuñados. Analiste, moi boas. Hola, David, moi boas. A nosa compañeira de praza.gal, Analiste, tivo a oportunidade de conversar con Federico Pérez e con Yolanda Muiños sobre Máis Cuñados. Esta nova entrega está dirixida por Luis Avilés, o guión volve estar ao cargo de Araceli Gonda, os personaxes continúan, pero, Ana, hai novidades, non? E disto falastes fundamentalmente, non, nesa entrevista. Pois sí, puidemos encontrarnos con Fede Pérez e con Yolanda Muiños no Café de Altamira, moi preto da Praza de Abastos de Santiago, e aí entre unha pulpeira recén chegada do Carballiño bastante e abundante viño do Ribeiro, estivemos conversando sobre Máis Cuñados e bueno, tiñamos que meternos un pouco en ambiente, non? Que a peli esta Máis Cuñados é ourensanía pura, porque vamos, o marco excepcional do Entroido creo que queda retratado, do Entroido máis urbano, quizá, incluso podemos dicir, queda moi ben retratado nesta segunda parte dos Cuñados. O argumento, digamos, que mantense, non? É unha continuación, pero con bastantes sorpresas. É unha continuación quizá incluso un pouco máis disparatada que a da primeira, pero aínda sendo algo bastante tolo, non deixa de ser verosímil e por iso, en moitas ocasións, precisamente por iso, nos fai rir. E diso conversamos cos actores nesa mañá na que ademais puidemos asistir a como Fede Pérez cortaba unha pata de polvo e unha turista en Compostela probaba por primeira vez o polvo ali en directo diante do elenco de Máis Cuñados. Vamos, unha sorte de preestrea do filme. É importante o contexto da entrevista, sabedes que nos gusta e sempre que podemos facémolo, sacamos os micros do Fálase ao exterior, ides escoitar algo de ruido de fondo, a entrevista está gravada nun bar, non o retiramos demasiado, non limpamos o audio demasiado, porque creo que tamén achega, non, a esa conversa o contexto. Despois dun argumento dunha primeira película, pois disparatada, delirante por veces, de enredo, eu personalmente confeso que o pasei un pouco mal, porque
xogaban o Club Ourense o baloncesto e o Breogán nun partido que era real, eu estaba ali e perdeu o Breogán, entón pasei un pouco mal, pero logo rin moito coa primeira película. Todo isto nun contexto moi desenfadado, nun contexto de comedia e nun contexto tamén, e diso tamén falades na entrevista, que é importante, non? Que teñamos este tipo de películas no noso audiovisual. Comedias, non sei se, por así dicilo, lixeiras, non? Comedias que nos fan rir e xa, que nos retratan como país e que tamén normalizan, non? De alguna maneira, pois que temos un audiovisual completo que nos pode facer pois obras pois máis, se quere decir así, pois máis reflexivas, máis experimentais, máis que exploran vieiros pouco explorados e outras que simplemente nos retratan, nos levan ao cinema para que pasemos un bo anaco e nos fan rir, non? Sí, evidentemente esta película demostra esa boa saúde do audiovisual do que falamos ultimamente, non? Quizá este tipo de comedia xa as tiñamos en series, non, de televisión e de aí temos que tamén celebrar os grandes actores e actrices de comedia que temos no país, que en esta máis cuñados hai presentes moitos deles, non? É evidente que toda a historia de cuñados non podería existir sen Touriñán, Miguel de Lira e Federico Pérez. Eles tres son uns bestias da comedia, non? E xúntanse e fan ouro. Isto é totalmente certo, non? E ao final penso e tamén algo que falamos na entrevista que merecemos poder tamén rirnos un pouco de nos mesmos, non? Yolanda Muiños a que apunta tamén que temos un humor que temos que exportar, igual que fan os británicos, non? Que temos un humor máis próximo aos británicos e que tamén temos que exportalo e levalo tamén a outros puntos do Estado para que se vexa que se pode facer comedia saindo da meseta, non? É interesante e diso tamén falades na entrevista, non? Ata que punto pois temos que desacomplexarnos de alguna maneira e creo que Federico, non? Que en algún momento di claro que podemos facer isto, por que non? Podémoslo facer, pois igual que o fan noutros países, noutras latitudes, noutros audiovisuais, pois nos podemos facelo e ademais podémoslo facer moi ben. Sí, está claro. E teño que dicir que eu xa tiven o privilexio de ver a película nos pases para a prensa, na sala de cine na que estiven eu, escoitáronse moitas risas durante todo o filme. E un comentario xeral era: facíame falta rir. E isto sacoume un sorriso e de feito por momentos gargalladas comuns entre todas as xornalistas que estábamos na sala de cine. Así que realmente esa parte está ben como garantida, non? Hai un selo de calidade da primeira que ven aí garantido. Pero incluso nesta os propios actores tamén falan e tamén a guionista Araceli Gonda que quizá é incluso máis divertida, se permítese ser máis divertida que a primeira. E ese selo, ademais de garantía, chega despois dunha primeira película, dicíamoslo na introducción do programa, que chegou nun momento pois moi comprometido para a sociedade, non? A pandemia, os cinemas coa asistencia limitada. Eu personalmente sempre conto que lembrarei Cuñados, entre outras cousas, porque foi moi divertida, pero porque foi a primeira película que vin despois do confinamento, en o que me achegou sobre todo foi pois un anaco de risas en un momento pois complicado, non? E supoño que a moita xente lle sucede o mesmo, se nesta nos trae pois outra dose de risas nun contexto pois máis, digamos, socialmente máis lixeiro que aquel, non? Pois moitísimo mellor. Pois nós non imos, eu non vou falar máis, ti vas falar máis, porque imos lle dar xa paso á entrevista. Lembramos con Federico Pérez, con Yolanda Muiños, poñedemos en contexto un caldeiro de polvo recén chegado do Carballiño, colocado en pleno centro de Santiago, ao pé da Praza de Abastos, turistas pasando, analiste nunha mesa cos protagonistas de Máis Cuñados. Non che preguntei, pero bueno, parece que xa vai implícito, non? Recomendas que vayamos ao cine? Eu sí que recomendo porque certo é que interesa ir ao cine tamén para poder rir en comunidade, que é algo que é moi san. Pois
Un excelente consello e agora sí, eu xa calo e falan Ana Liste, Yolanda Muiños e Federico Pérez. Non podemos chamar a policía, chavales, non podemos. Que facemos? Se non hai corpo, non hai crime. Ai, mamá. Que lle pasa a Saboni? Que lle vai pasar? O ADN. Que ADN? Vas a ver que son eu polo ADN. Que hai un home matándonos ás vellas, tenemos que saberlo. Que deste saímos os tres. Xuntos. Bueno, pois Federico Pérez, Yolanda Muiños, como foi para vos a experiencia de gravar cuñados? Mais cuñados, agora. Pero a ver se calan ali no fondo. E a señora que tal, para favor, despois desta Breve intervención Cómica o directo? o directo, o riguroso directo. Pois como foi a experiencia de gravar máis cuñados, pois máis, como di o título, pois máis satisfactoria casi aínda que a primeira, porque eso xa é raro xa facer segundas partes de nada, máis dunha película. Entón, pois, a primeira satisfacción de poder rodala foi genial, de poder volver a rodala en Ourense, neste caso en Ourense, cidade cobra máis personalidade, e o Entroido, que é algo un personaxe máis da película, entón foi maravilloso. Bueno, eu opino o mesmo. E ademais, mira, xa postos, vamos dicir que sería ideal facer unha serie. Porque, claro, os personaxes dan para moito, non? Isto só son 2 partes, pero isto daba para 10 partes. Sí. Porque ademais elas tamén teñen que sacar a súa parte disparada, non? Efectivamente, de feito, a túa personaxe das personaxes femininas é como a única que consigue traspasar un pouco a barreira do que están argallando os cuñados. Iso só é o principio. Agora hai que empezar a investigar nelas tamén. Non digo que eles baixen o seu nivel, que está moi ben, pero ahora temos que subirnos nos a ese carro tamén. Pode ser unha tolería de familia, non? Xa o é, pero pode ser máis, pode cobrar outra dimensión. De feito, esta peli é como incluso máis disparatada que a primeira, pero non deixa de ser verosímil, non? Todos vemos aí algo que recoñecemos. Eu creo que é verosímil porque eles son así e son verosímiles. Quero dicir, que para min a vida é unha comedia tamén, non? E se ti eres verosímil na túa vida, pois tamén eres verosímil no cine. Logo que eles son moi bons, porque hai xente que é moi verosímil pero logo non funciona en pantalla, na comedia. Hai que ter algo especial, non? Creo eu. E sí, eu creo que son máis verosímiles aínda que na anterior, fíxate. Pero creo que están os tres máis equilibrados en canto a disparados. No, falando da verosimilitude digamos, de todo o que pasa, pois cantas veces temos falado de isto na vida real non pasaría. Bueno, na vida real pasan cousas... Home, eso exactamente non creo, pero bueno, sí. Bueno, pero, sí, pode ser. Pero cousas moitísimo máis disparatadas. Máis e ao mellor despois polas nun guión e dinche, non, home, eso non, que eso non pasa, ou eso non se cree. Bueno, eu creo que sí. Xusto isto que contamos nesta máis cuñados, pois non o sei, pero sí, que a vida ao final acabaste vendo en situacións como moi absurdas e moi patéticas. Eu creo que é o éxito da peli. Bueno, de falar tamén como somos un pouco os galegos. E digo, que os galegos sodes así? Bueno, home, hainos así, hainos de outra forma, pero isto pasa, entón, pois, a min tamén me gusta, non? Eu penso que sí que é bastante galega. Sí. Sodes moi galegos vos. Nós tamén, pero menos. Sí, Menos estereotipo, dirías, o que? Menos estereotipo de quen? De galegos. De galegos. Claro, pero a mí o estereotipo de galego non me molesta, porque é moi cómico. Eu creo que temos a sorte e creo que non se utiliza toda a comedia que nos poderíamos utilizar, e non quero criticar con isto que se fan moitas cousas en comedia, pero creo que o galego dá para o vía galega, isto non é unha cuestión de xénero, sino de comedia, dá para moitísimo, o sea que temos un humor, para mi gusto, un humor moito máis parecido aos ingleses, o mellor, e o rollo catalán tamén pode ser, non? Que o resto de España, e aquí está, o sea, para mí, sí, a mí me fixo gracia que a veces xa non é o humor en sí, é a forma de relacionarnos entre nós, a forma de decir as cousas, non estás facendo un chiste, pero que é un punto de vista, como te tomas as cousas na vida, non? Eso non, eso sí que é o cliché de responder con unha pregunta. Bueno, pois sí, os galegos falamos así, pero que eu teño unha irmá que cando digo, que vas facer o domingo, me di por, e eu, claro, joder, por que me dis por? Responde, non te estou preguntando. Estou che respondendo. Claro, por? Pois non me vai a responder. Dicíades que se podía facer unha serie, pero de feito o raro é que este humor estea nunha película. Ata agora se ten explorado máis en series de televisión, non?
Sí, para min o raro é que non se fixese antes, porque, claro, evidentemente somos un pouco todos fillos da, bueno, entre comillas, da TVG, gracias a ela, pois empezáronse a facer series, empezouse a formar moitísima xente, técnicos, actores, actrices, claro, pois digamos que o formato usual era a serie de ficción, por eso, porque tiñamos a TVG, hoxe en día non se produce tanto, case nada, entón, pois, bueno, pois pensamos que tamén era o momento de decir, joder, por que non facemos isto en película? E cal é o problema? Non, sobre todo tamén comedia, porque parece que a comedia é como o xénero menor, bueno, ese é outro debate, non? De que a comedia non vale para contar, a comedia vale para contar todo, incluso sacarlle dramatismo ás cousas. Entón, pois, o raro é realmente que non se tivese feito antes. Eu penso que ás veces hai momentos que por algún motivo son especiales e se dan as cousas, non? Seguramente xa houve xente que quixo facer algo, non digo isto exactamente, pero algo así na línea e por algún motivo, casi sempre de pasta, non se puido facer, non? Aquí coincide que hai un productor que Fosco, Portocabo, que se atreve a facer isto, que os ten a eles, que tamén son en certa maneira ideólogos da historia, que ten a Araceli, que escribe o guión, pois se dan unha serie de circunstancias e en contrafinanciación, pois é perfecto, non? Sí, sí. Pois o mellor simplemente antes non se deu, non? É que aquí os cartos son importantísimos. Claro, é que quería preguntarvos ata que punto é excepcional traballar nunha produción, digamos, con que ten medios, que ten tamén medios para promocionarse, para chegar ás salas, que non é algo que estea dado por feito, digamos, non? En xeral nos proxectos nos que traballades. Non, bueno, e aparte seguimos sendo periferia. Sí, pero bueno, cada vez menos, sí. O sea, ahora a periferia xa ten un peso bastante potente. Pero grazas ao peso que ten certas produtoras da periferia, pois cara, digamos, cara ao central, non? Que grazas a Portocabo, pois tamén, claro, pois desde as plataformas e tal, ven que Portocabo pode realizar calquera tipo de produción, pois tamén esas mesmas produtoras que son cofinanciadoras tamén de todo isto, pois claro, apostan por este tipo de proxectos. Española neste caso. Televisión Española. Bueno, ahora Galicia ten non só Portocabo, ten produtoras moi potentes. Está Vaca Films, está Ficcio Producciones, non me quero esquecer de ninguén porque isto non é unha guerra, quero dicir, Bambú, efectivamente. Temos produtoras potentísimas e claro, ahora as plataformas Netflix, Movistar, Televisión Española pues se animan. Bueno, pues estamos nese sentido nun momento ideal. Además, aquí seguimos sendo baratos. Exacto. Bueno, non é a primeira vez que me comentan iso de, bueno, a miña película cabe nun bolsilliño de esta outra coa que estamos competindo, porque ao final o mercado é global, non? Pero como competir con películas americanas, As cifras das películas americanas non tienen nada que ver coas nosas. Logo sí, copiamos a alfombra vermella dos premios, pero non copiamos la pasta. Digo, a mí cópiame o bo, non? Porque a calidad dos produtos vende algo que é cartos, pero que non é por ambición, sino porque as cousas custan cartos, non? O tempo vale diñeiro, os técnicos, os actores, as actrices, pero todo o mundo, o catering, os taxistas, o sea, aquí que todo o mundo necesita cobrar e cantos máis cartos tes, máis podes arriscar, non é só unha cuestión de ser visionario, de escribir, non? Se nos ocurrirían historias brutales, pero que non nas vai a financiar ninguén. 80 millóns de persoas, de mulleres, de homes querendo contar a súa historia, pois eso, cantas hai por aí que quedan no caixón ou se trascenden do caixón, pois quedanse en obras pequeniñas, non? A miña é unha peli pequena, entonces, bueno, eu creo que non hai nada nin pequeno nin grande, simplemente a dimensión. Facer un coche custa cartos, facer unha película tamén, quero dicir, é básico. Todo forma parte do mesmo. Sí, sí. E despois unha cousa facela e outra tamén despois distribuíla que a xente a vexa, cantas hai feitas están onde están. Pero o que está pasando agora é que xa non é unha barreira para a distribución o feito de rodar en galego. Vos sentides que isto está pasando, que se acolle mellor o cinema rodado en galego? Eu penso que houve unha diferencia desde Fariña, creo, que sentou como unha... Nós en Madrid antes tiñamos moitos problemas porque nos decían que tiñamos que quitar o acento, iso cada vez sucede menos, non?
E como se fixo aquela serie que funcionou moi ben, que gustou moito, foi para Antena 3 e había moito acento e había palabras en galego, non estaba feita en galego, pero había palabras, a xente lle cambiou o punto de vista. Eu agora vou e xa non nos miran, agora é admiración o que teñen, e como que os actores e as actrices galegos sodes a hostia, e lles encanta escoitar falar galego, por exemplo, non? E no, dímelo en gallego, a ver como é, non? Bueno, Cataluña leva moitos anos facendo isto, quero dicir, sí. Non sei, ser non é unha novidade. En todo caso sería unha novidade no noso audiovisual, non? Sí. Falando eso da periferia, pois eso, claro, Cataluña ten... Porque Cataluña non é periferia. Sí, no. Cataluña é Europa, bueno, nós, pero eu tamén o digo, claro, evidentemente a sombra de Madrid é moi alargada, pero eu tamén sempre penso, a veces é cómodo botar a culpa sempre aos demais. Eu creo que nós mesmos non acabábamos de... Nós mesmos nos autocensurábamos, nos isto non o vamos facer porque non... Non, hai que facelo, intentalo. E creo que últimamente se intentou máis. Non ten moito sentido non chegar a non ser que vais fazer algo moi particular de non, neutraliza el acento. Non neutraliza el acento. Joder, colles a un de Madrid ou de Valladolid e xa está. Se me chamas a min será porque eu te estou dando algo diferente ou algo particular ou algo tal. Eu creo que, e ao final, da igual, non fai falta ir a Madrid. Eso pasa aquí en Santiago, tal, hai xente que fala, bueno, gustaría, ojalá se falase máis galego, estivese máis normalizado, pero ao final a xente fala galego, fala castelán, fala tal, e iso, pois, tamén é unha forma de, sobre todo en pelis realistas, se queres transmitir a realidade do que estás contando, pois ten que ser así. Logo hai unha cosa que eu non sei se estás de acordo, Fede, pero nós seguimos aquí porque queremos estar aquí, que é unha cousa diferente a estás aquí porque non tiveches a oportunidade de estar noutra parte, non? Entón, a loita desde aquí como periferia que somos sempre é moito maior, non? Pero creo que estamos conseguindo grandes cousas nese sentido, e o galego e a galega hai certas cousas que non quere renunciar, que é a vivir ben, e aquí se vive moi ben, no? O mellor temos menos somos menos temos menos aspavientos, non, a hora de traballar, ou non sei, somos máis normales, pero seguimos sendo actores e actrices tamén, non? Creo, non sei. Sí. Bueno, na gala dos premios Mestre Mateo que se vende de celebrar, como que se destacou moito o feito de que hai aquí non somente directores, guionistas, intérpretes, senón que tamén hai equipos técnicos moi bons e que cada vez son máis recoñecidos fora, non? E que iso é o que fai industria. Vos no tempo, desde que comezachedes a vosa carreira, vedes unha evolución moi grande no que se refire a unha configuración dunha industria do audiovisual galego? Sí, eu creo que sí. Falábamos antes deso, non, de que a TVG tuvo un papel fundamental, porque a lei da oferta e da demanda, queremos facer cousas, queremos contar historias, bueno, pois fai falta cartos e a xente, pois canto máis posibilidades de traballo haxa, máis necesitas xente cualificada, é como todo na vida, non? Pois, poñéndoche un exemplo, contábanos Fosco, o produtor, o outro día, eles van ir rodar unha serie agora a Canarias, pois o equipo técnico leva todo aquí. Xa o facían en Hierro. Xa o fixeron en Hierro, pero claro, entón, pois, aquí agora hai, pois agora mesmo en rodaxe agora, pois pode haber 2 ou 3 producións, pero ten habido como 6, 7 ao mesmo tempo. Iso necesitas xente, e non é raro que veña xente de fora. Pero ahora está vindo porque xa non, o sea, que non chegan os técnicos de aquí para traballar. Entón, eu estive precisamente na Sombra de la Tierra, había un par de chavales que son de Madrid e que viñeron a traballar a Coruña porque xa non, o sea, porque se necesitaba a xente. Eu creo que os técnicos sempre foron vos, igual que os directores, aí está Coira, Dani de la Torre. O que pasa é que todo o que faz aquí é difícil. Cando sales afora, todo o mundo é como que se che abren as portas, sabes o que che digo? Non sei se me expliquei. Pero hai unha autoestima maior, non? En todo o sector, como decías ti antes. Eu creo que sí. Hai un compromiso maior. Sí, eu creo que sí. Porque isto é unha industria máis pequena ou mellor, pero non deixa de ser unha industria. E pois eso, o que falábamos, e hai bares, pois tamén hai pelis, hai series, hai roupa, hai Endesa, non? Quero dicir. Non, despois eu que sei, claro,
as comparacións son odiosas, pero é inevitable compararse con, non decía, que claro, os galegos tendes esa forma de facer dos irlandeses, xa, pero que Irlanda, por tema do idioma, digamos que ten unha proxección que é o inglés, que é toda a anglosajonia fonía, non sei como se chama, pero claro, nós que poderíamos tamén tirar cara a Portugal, cara a Brasil e tal, pois a veces non o facemos, non o entendo, pero incluso na propia Península Ibérica, non? Por iso te digo que moitas veces autocensurámonos nós. E, joder, isto é, as historias ao final son universais, todo, é o máis local e o máis universal, eso é así, é un dito cliché, pero é que é así. Entonces, pois, é creer nun mesmo, claro, eu, por exemplo, non falando co propio Fosco algún día, sí, cuñados, Movistar ten algo de parte tamén en todo isto, no? E, joder, pois sí, é unha peli, pero así como se fixo Rapa, non, en castelán, por que xa non damos ese pasiño máis tamén de facer Rapa? Non digo todo en galego, pero porque Ferrol é un sitio pois no que a xente fala dunha forma, fala doutra, pero bueno, que haxa, claro, que haxa, bueno, pois eso, como la Mesías que eu vi hai pouco, non? Hai xente falando en catalán, bueno, pois eso é unha forma tamén de ir normalizando. E que na rúa se vive así tamén. Claro, porque eu digo, como nos verán os de fora? Que me importame relativamente pouco, non? Como me vexan os de fora, pero moita xente que che estea vendo de sabe Dios desde onde e diga, joder, pero vos en Galicia non tendes un idioma. Sí, é porque non o utilizades, porque falades en castelán nas series. Entón, bueno, claro. Eu sempre fago esa reflexión, digo, bueno, tío, pois utilicémoslo. Estaba pensando que quen ten moita autoestima e que non ten problema de todo isto son os cuñados, precisamente, non? Iso se trata, claro. Eu creo que non coñecen esa palabra, nin esa idea, autoestima. Non teñen vergonza, basicamente. Bueno, non teñen vergonza. Pero quería preguntarte, Yolanda, por como é interpretar eses papeles femininos que son completamente distintos os cuñados e a vez que non haxa que non sexa moi cantosa, digamos, a diferencia, non? Que non os deixe tan en evidencia, pero sí, a ver, sí. A eles, dis. Sí. A ver, é que claro, facer un personaxe é poñerse en disposición de algo que o mellor ti non eres, non? En este caso, pois a guionista inventou tres personaxes. É que na comedia tamén ten que haber un contrapunto, porque se non hai, eu creo que ahora mismo, despois de facer todo isto, poderíamos estar todos tolos na película. Pero en principio, para sentar cátedra, é sempre máis fácil poñer a un disparado ao lado de alguén sensato. É o payaso listo e o payaso tonto de toda a vida, non? Isto sae do mundo do clown tamén. Entón, eu me gustaría ser máis disparada na película, pero non estás aí para facer a túa peli, sino a peli de alguén que quere facer esa peli, non? Que ese é o traballo dunha actriz, en realidad. Entón, bueno, eu pasei moi ben porque esta vez sí que me deixaron xa arrancar un pouco o avión, non? Pero sí, creo que María e Eva están aí amarradas, sabes, dicindo, eu tamén quería tirarme por un balado, pero non poden. Claro, bueno, e iso que na festa do Entroido, supoño que a rodaxe con todo ese ambiente foi incluso máis divertida para vos, non? Houbo dous entroidos para nós, o que falábamos antes do entroido propio o domingo de entroido en Ourense, que é o desfile de carrozas, ese vivímoslo ali in situ, bueno, estabas empezando a crear aínda un pouco a trama grande da peli e digamos, pues necesitamos rodar ese día, non, para que se vexa a dimensión pois eso, do que é o entroido de Ourense e do que queremos contar. E despois sí que xa houve recreacións dese entroido na zona bella, bueno, evidentemente todo é mentira, e recreámoslo tan ben que realmente parece o propio entroido. Bueno, para nós foi, non é, de alguma maneira, e rodamos de noite, non sei se chegou a haber 150, dixonos o Fosco produtor, 150 persoas, figurantes, todo Dios disfrazado, bueno, era unha pasada, eu creo que poucas veces rodei con tanta xente, é unha pasada. Entonces, claro, ves ti que viche la peli, bueno, a xente cando vexe verá que, Dios, que realmente parecía o entroido, para nós foi no de alguma maneira. Eu non o viví en esa parte, pero vendo a peli dixen, tamén sufrín, porque dixen, o chollo que dá traballar con tanta xente xunta, porque cada vez que hai que cortar, todo o mundo ten que volver a empezar desde o principio. Sí, todos ao seu sitio. Madre mía, que sufrimento.
Claro, que esa é a parte que o espectador obviamente non controla, Ni pero falta que lle fai. Realmente sí que dá unha impresión moi potente ver ese Ourense cheo de xente. Moitísimo. Eu creo que a peli lle dá un Bueno, a mí iso encantou. empaca ti cando estás cando a xente poida ver e vexe ese momento, a mí hasta se me erizou, puxenme porque digo, que e logo pasada, a música ten unha música espectacular que lle dá unha vida que a fixo perdón, que non me sale agora o nome, Santi Jule e Iván Laxe, sí. Bueno, xa na primeira música, sí, pero todo. Aquí é como todo alegría, fanfarria do Entroido. Sí. A parte nós, xa pasou tamén na primeira, sin haber na primeira o Entroido, pero digamos que estaba tamén a parte do baloncesto, non? Quer dicir, esas cousas que che conectan co sitio no que estás, non? Porque, vale, sí, rodamos en Ourense, pero ti máis eu nunha rúa, que se vexa que é Ourense, pero nada máis. Pero eso que Miguel decía sempre de poñer os pés na terra do sitio, realmente, joder, pois isto é o Entroido mismo, non? Ou como, por exemplo, cando era no baloncesto, que houve cousas que se falsearon, pero, hai un momento dun partido de baloncesto e diste, joder, parece que está pasando eso nese momento. A mí esas cousas emocionanme moito, non? Entendo que é dificilísimo rodar, se tens que rodar unha manifestación daquelas do 15, imagínate recrear eso, veña, xuntarse todo, vai ser imposible, pero tirar tamén de planos recurso de outros momentos, a mí eso, faiche como estar máis no sitio. Logo o feito de ver a xente disfrazada, a mí lembroume, e por favor non quero sentar catedral con isto porque vou dicir dúas cousas moi potentes. Hai unha secuencia da peli que me lembrou a David Lynch cando facía Quien mató a Laura Palmer, o sea, Twin Peaks. A mí hai unha secuencia da peli que me lembrou a Twin Peaks. Eses personaxes extraños con esas cores vermellas por detrás, un rollo medio sexy, pero que é oscuro por outro lado. E logo recordome tamén o principio da Grande Belecha, porque tamén é unha cousa moi loca, que tamén a xente está vestida de cousas raras, non? E entón, porque non só centramos en Ourense, pero se lle quitas a voz e non sabes que é Ourense, é unha cousa super increíble. Sí. Pero incluso sabendo que é Ourense. No, pero digo porque non sé, como que lle quitamos valor, non? A ese rollo que é o Entroido de Ourense. Pero eso é o... É un colorido que parece a boda de Almeida. No, pero que o ve alguén en Nova York que non coñeza nada disto, non? Efectivamente, claro, por eso mesmo. Claro, tamén supoño que gana vexa fora dirá, joder, isto que é? Entón tamén che anima a investigar, a mirar, que ostra, como está esta peña, sí. Imagínate metelo isto en Laza de repente, mi madre querida, aí xa non dá rodado, claro. Bueno, pois moitísimas grazas, Yolanda Muiños Fede Pérez, por atender a Praza.gal e, todo o mundo a ver máis cuñados e a botar unhas risas, non? Que fai boa falta. Pois sí. Totalmente, terapéutico e van salir moi ben do cine. Sí. Moitas razóns nesta conversa para chegarnos ao cine a partir deste 19 de abril, apagar o móvil e gozar dunha hora e media de risas con estes máis cuñados. Agradecemoslles moito que sendasen con Praza.gal un anaco para falar de cinema e tamén xa escoitastes, pois rir un pouco, que sempre está ben. Ata aquí, este Falase número 60. Como sempre, moitas grazas por escoitardes e moitas grazas tamén por pasardes por Praza.gal/Faite de Praza. Praza.gal/Faite de Praza e facervos socias ou socios de Praza.gal, porque todo o que facemos, tamén este podcast, é grazas a vos. Lembrade, ademais, agora que estamos nas datas en plena campaña da declaración da renda, que as achegas das nosas socias e socios son doazóns á Fundación Praza Pública, e por iso ata 80% das vosas cotas poden vos vir de volta na declaración da renda. Por exemplo, unha cota mensual de 10 euros ao mes podeche quedar nun gasto real de 2 euros ao mes. Tedes, como sempre, toda a información en Praza.gal. Todos os episodios do Fálase están en Praza.gal e tamén en iVoox, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, YouTube e Podgalego. Ata o vindeiro.